flores arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maya. porque todos agardan por ti. A abella Maya aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Ras esfameadas. Veña, vamos dar unhas voltas no lirio. Vamos, tócache. Willy, estupendo. Hey, mira por onde vas, Coco, que case tiras comigo. No, tes que perdoarme, Úrsula, non o fixen adrede. Coma sempre. Espero que esta vez me trouxeses unha boa comida. Hai semanas que non como. Madeira! É un anaco de madeira. A última vez foi unha pedra. Díxenche que quero un insecto, un bicho, Coco. Desculpa, pensei que era un insecto. De veras, non me decatei. És moi rápido, pero non és moi listo. Mira, bichos, eu referíame a iso, a esas deliciosas abelliñas. Oh, abellas, onde? Sacuda a cabeza, rapaz, tes os ollos tortos ou ali, xusto diante de ti, vaime coller unha. Nunca fun moi rápida, escapan sempre. Traioche unha de contado, meu amor. Moi ben, Willy. Gaña quen salte máis alto sen usar as as. Comezamos? Sí. Mira para min. Hey, ven. Queres vir xogar connosco? Ai, agora non. Teño que ir á casa de meu tío e amosarlle a bola que fixen. Mirade, é a máis bonita de todas as que fixen. Unha feitura perfecta, un cheiro perfecto. Ai, miña boliña. Prefiro non deixala só. Poderíame roubar alguén. A miña bola! Están ben. Por fin, Coco, trouxéchesme a abella. Estou esfameada. Pedinche unha abella, Coco, e ti trasme unha bola de esterco. No, perdoa, meu amor. As abellas móvense moito e é difícil collelas. Ben, vou cazar eu. Se quero que se faga algo, teño que facer eu. Podería morrer de fame se dependese de ti, Coco. A ver onde van esas abelliñas. Parecían deliciosas. ¡Willy! ¡Willy! ¡Maya! Ai, estás aquí. A onde fuches? A miña bola. Viste a miña bola? A miña pobre boliña indefensa. Caeu na folla do nenufa. Oh, rápido, temos que ir collela. Non, agarda, a bola está
xusto a carón da ras e esas ras están esfameadas. Queres dicir que hai máis ca unha? Si, hai dúas, pero parece que cazar abellas non se lles dá moi ben. Temos que intentar distraelas. Espera, teño unha idea. Dámoslles unhas vagas. As ras comen vagas? A verdade é que non o sei, pero hai tanto tempo que non comen nada. A mellor gustanlles, hai que intentalo. Estás segura de que isto vai funcionar? Espero que funcione ben. Si, de todos os xeitos son máis guapo que este boneco. Ai! É o máis importante, cuidado coa lingua das ras. Cando hai ras con fame, as abellas están co enxame. Ei, Ra! Va que non nos colles! Que coraxe! Veste mofar a miña folla de nenúfar. Úrsula! Ei, Ra! Úrsula! Estas ras non son moi rápidas. Estás segura de que isto é unha boa idea? Non te preocupes. Espero que o teu plan dea resultado. Au! Estas abellas non están nada boas. Había tanto tempo que non lembraba que as abellas sabían tan ben, verdade? Estanche ben boas, Ben, tardarán un anaco en ter fame. Vamos. Ai, a miña bola. Ai, boteite tanto de menos. Ai, pois segue a voltas con esa bola. Este ben está toliño de todo. Non podemos seguir aquí. Poden volver en calquera momento. Colle a Willy. Adiante a toda máquina! Oh, non, non durou moito. Xa están aquí outra vez. Ai! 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 Temos que apurar, ben! Ai! Ben, temos que marchar, non temos elección. Non podo deixar a miña bola. Ai! A miña bola! A miña bola, a miña bola, non! Non temos elección! Oh, que extraño. Esas parecen as abellas que perseguimos antes. Soñei que as comera ou que? Non son elas, Coco! Vainas coller! Ai, ai, este sabor recórdame algo. Vamos, Ben, sígueme. Axuda, axuda! Coco, venme axudar! Úrsula! Axuda! Ah, xa vexo que realmente me necesitas, meu amor. Sí, por favor, axúdame. Estou atrapada. Bule! Coco, que estás facendo?
Coco, dasme sacar de aquí ou que? Estou no intentando. Rápido, Raes. Pobriña, temos que facer algo. O que? E logo non sabes que foi ela a que quixo comernos? Pero só porque estabas fameada. Botuchón e man. Sí, pero espera, ti non é a abella que queríamos comer? Sí, pero o que comestes antes foron vagas. Vagas. Sí, vagas, e parece que vos gustaron. Así que era iso, ese sabor tan doce. Non me quedan forzas. Hai días que non como nada. Que? Traioche unhas vagas? Vagas. Sí, son deliciosas. ¡Eh! Ai! ¡Ay! ¡Ay! Non hai dúbida, son realmente deliciosas. Ai, ai, estou moito mellor. Hai que ver que sede tiña. Grazas a todos. Grazas pola axuda. E grazas a ti tamén, Coco. Sabes unha cousa, non podo vivir sen ti. Prometo non volver cazar abellas. Nin escarabellos. Nin escarabellos. Esas vagas son deliciosas. E o máis importante é que é máis fácil collelas que cazar insectos. Vouchas traer todos os días, meu amor.